A Conselleira de Infraestructuras e Mobilidade, Etel Vázquez, mantivo esta mañá no Concello un encontro de traballo coa alcaldesa Teresa Villaverde, na que lle informou da licitación por preto d'1 millón de euros das obras de mellora da rede de saneamento a varios núcleos do municipio, que na actualidade non contan cun sistema de depuración axeitado. Trátase dos lugares de Adevesa, a Silva, Berrimes, as Quintáns, a Costa e tamén parte do núcleo de Cruído. É unha actuación que supón a execución, como se nos explicaba, de 1,2 km de rede de colectores xerais, tamén pois a propia impulsión necesaria de 400 metros e unha nova depuración, unha nova depuradora adaptada para o rural, non como acabamos de ver, para pois reducir ao máximo posible os costes de mantemento, unha nova depuradora de 400 habitantes equivalentes suficientes para depurar e sanear toda esta población. Segundo explicou a propia titular de Infraestructuras, o obxectivo é poder iniciar as obras este mesmo ano. O plazo de presentación de ofertas é o próximo 11 de marzo e o plazo de execución das obras é de 9 meses. Por lo tanto, un avance administrativo que queríamos informar á alcaldesa, é unha previsión de execución e inicio das obras este mesmo ano, pois para rematar con ese plazo de execución de 9 meses pois a mediados do ano 2025. A alcaldesa Teresa Villaverde destacou a importancia desta actuación, que permitirá resolver a situación actual e garantir así un sistema de saneamento eficiente para os veciños. Vai a dar solución a edificios públicos e tamén particulares que non tiñan servicio de saneamento, como pode ser o centro educativo con 300 alumnos, como pode ser o polideportivo con moita actividade, e núcleos de población que hai parte da población que ten servizo, pero unha parte que por eso colocan tamén un bombeo, que non é posible chegar á depuradora existente, como pode ser unha parte de Berrimes, como pode ser unha parte de Cruído, todos os de carretera xeral, como pode ser a Silva. As obras conlevarán tamén a construción dunha nova depuradora na zona da Roucheira, nunha parcela adquirida polo Concello, onde irán a parar todas as augas residuais recollidas a través da nova rede de colectores. A obra permitirá ao Concello seguir avanzando cara ao saneamento integral do municipio, que hoxe se sitúa por riba do 80%.